democrática, non? Entón estuve votando a contra 250 millóns dos fondos europeos, tócanos a 100 euros a cada un. A población, entón, corrupción democrática e igualitaria. Que levanta a man. Hai que enfocar a cousa así. Eses cartos eran para nós, pero hai unha xente que di que os íbamos a desplajar en pancartas, en bandeiras, en andar provocando o mal, entón que é mellor que o garden eles. Que eles van a utilizar dunha maneira equilibrada e van desenvolver a cultura local, o desenvolvemento de marinas onde atracar os yates, todas esas cousas. Nas vosas mans ibades a gastalo todo nos chiquiteros. Nós somos partidarios dunha economía sostible. Para iso quero pedir un aplauso agora para eses, mira, temos que apartar un pouco, está aquí este home da cámara, porque estamos facendo forward, unha cousa que fai cando estás próximo a un bafle. Eu quero agradecer a presencia dos 4 cabezudos cadáveres, los nomes cadáveres que levan ya desde a mina que iba a estrejar o río Andóns. Mirad para atrás. Aquí un aplauso. Esta xente, heróis e heroínas anónimas, levan sin sacar o casco 6 anos por culpa da política industrial e a política ambiental do goberno Jalejo. Entón, xa están comendo por palliña. Danlle todo batido, os canseros batidos, a pizza batida, para que se poidan alimentar. Temos que conseguir o que sexa escoltado o povo, que haxa un proxecto de futuro para este país no que poidamos vivir, e ainda que nos dean 100 euros a cada un, que eses 250 millóns de euros non vayan aos mesmos chalés de sempre, que non vayan dar aos mesmos yates de sempre. Os de Escarabote acaban de chamar que xa pasaron por Escarabote, a xente, pero por a Ribeiriña ainda están pasando a fora. E me pasa a soledade, a angustia, as pontes. Está aquí isto que nos informe. Entón eu aquí vexo moita xente politizada e quería dividirnos en grupos a ver de toda esta xente minoritaria que sodes vos, que estades contra a instalación de arte. Vamos a ir levantando as mans. Quen está politizado? É un sector. Agora, quen está desinformado absolutamente? Por aquí detrás tamén. Quen está mal informado? Ese somos todos! Que non lo contaron, mira, se non o queren contar en público, que o conten en confesión. Porque hai moitos que pertencen á verdadeira fe, que vayan ao cura e que lo dijan, que eso vai a acabar sabendo. Porque os curas son moi comunicativos, entón que diga canto cobras, Alfonso, te van a soltar tanto. Vos sodes moi novos, pero cando Maculegui abandonou o Celta e foi entrenar ao Atlético de Madrid, de Jesús Gil, todo o mundo le chamou traidor. E saleu Maculegui e dixo: é que me pagan 9 millóns de pesetas ao ano. Sabedes canto é? 54.000 euros. Vendeuse por 54.000 euros e os do goberno Jalejo nunca o farían. No, eso é unha miseria, eso é unha falta de respeto, é unha deshonra. Son representantes legítimos da vontade popular e onde van por 54.000 euros, hostia. Non te van a cambiar as palabras todas. Non sabemos. Eso non pode ser. Vai ser que é politizado non son, pero desinformado a tope. Hai aquí unha minoría da Coruña lanzando esta consigna.
Os de Lisboa non teñen culpa, pero nós tampouco. A ría de Lisboa, que se chama o Mar de Palla, xa non hai maneira de levantar un sarrán, ali xa non se dá nada. É non o sitio. O que pasa é que tiñan que botar todo Portugal a eucalipto, e xa non teñen a mitad de Portugal botado a eucalipto. Entón, Portugal xa o queimaron todo, non teñen eucalipto. aquí un colaborador do Girón acaba de transmitirme unha información nova. Vamos a estar máis informados. Portugal xa queimaron todo, xa non ten eucaliptos. Nótase que non é de adega. Os de adega saben que os eucaliptos retoñan. Queimalo todo e logo xa quixei un pindirico para arriba inmediatamente. Eu son un mal informado. Di que é un mal informado, é un informado con malicia. Vou pasar un